Despois de vivir o ano pasado unha das tempadas máis gloriosas da súa recente historia, quedándose a un só paso do ascenso á máxima categoría do voleibol nacional. O Boiro Voleibol dá xa por pechado o seu plantel de cara á presente tempada, na que volverá a militar na Superliga 2 masculina. O equipo xa iniciou os adestramentos coa continuidade da maioría do plantel do ano pasado, co que confían repetir os éxitos da campaña anterior, aínda que saben que será complicado. Objetivos de esta temporada. El objetivo principal es, no podemos decir que es ganar porque eso no se puede asegurar, pero sí estar lo más arriba posible. Este año la verdad que los equipos se reforzaron muchísimo, va a ser una liga mucho más competitiva que el año pasado. O club xa pechou a continuidade de dous dos xogadores, Pablo Redondo e Kevin Medina. O primeiro, un xoven valor da magnífica canteira boirense, e o segundo, un receptor canario que lle aporta un salto de calidade ao equipo. El club, la filosofía, ¿no?, que hablábamos antes de trabajo, la idea de traer a Kevin, por ejemplo, es un jugador que también participa en el campus de vóley playa, entrenando. Este año va a entrenar equipos de niñas. Es un formato diferente, digamos, a que venga un jugador solo para competir, ¿no? El club es la idea un poco continuar con los jugadores de base y mejorar con un jugador o dos para darle un salto de nivel, ¿no? O acto foi aproveitado tamén para presentar os que serán os novos sponsors do club, a firma local Rotogal e o propio Concello, que este ano volverá a facer un gran esforzo na axuda que lle presta ao equipo. Eu quero dicir que os ciudadanos de Boiro, o Concello de Boiro, non o alcalde Juan José, o alcalde, bueno, non Juan José Dieste como persona, pois os ciudadanos de Boiro teñen que saber que están colaborando con todo o deporte, pero neste caso toca ao club de voleibol, en concreto casi esta temporada que se achega, se seguimos a mesma traxectoria que o ano pasado económica de financiación do Concello de cara a apoiar o voleibol, estamos falando dunha cifra de preto de 40.000 euros sin contar o volei praia. Evidentemente que en volei praia andamos sobre 9.000, 10.000 euros. O conxunto do volei, entre volei playa e o volei de pista, andaremos nun presuposto de 50.000 euros.